Roger Moore era o James Bond máis gracioso e que imitaba os momentos do cine do momento, ou polo menos intentaba ser gracioso. Temos a Pierce Brosnan, que é o máis absurdo e delirante e que, ademais, intenta venderche reloxos e coches cada 5 minutos. Ahora vamos co James Bond dos 90 e todo o que eso supón. Coa caída do muro de Berlín non quedaba moi claro a quen poñer de malo malísimo, así que tirouse dun clásico, Amigo que te traizoa. GoldenEye, no 1995, preséntanos a un 006 que morre en acción, aínda que se ve que vai ser o malo da película, e que fai uns planes moi enrevesados para roubar unha arma soviética que non existe e que para nada é un reciclado dun láser no espacio que mata personas. Así que vamos con GoldenEye. A primeira escena é James Bond entrando en acción cando a 006, que lle matan a 006, di algo así como no, causa unha explosión, escapa, sabemos que todo é unha trampa, pero bueno, eso sábese despois, escapa e veñen os títulos de crédito que son maravillosos. Estamos ante cousas soviéticas misturadas con unha canción tremenda, así que sí, este é o meu opening de James Bond favorito. Vale, o plan dos malos é o seguinte: roubar un helicóptero que sobrevive a calquer pulso electromagnético para roubar os códigos dun satélite soviético que non existe, que fai pulsos electromagnéticos a calquer parte do mundo e así dominar o mundo, cambiar o sistema, ou non me queda moi claro. Bueno, plan de megalómano estándar, pero que neste caso o megalómano estándar era colega de 007, pero, era colega de 007, pero era un orfo dun país soviético que fora tratado mal polos soviéticos e polos ingleses, entón clamou venganza despois de ser axente e dixo: vou finxir a miña propia morte, roubar os códigos de usar un satélite que non existe e vingarme. Sí, eso é o que vou a facer. Quizáis unha das malas máis sexuales de James Bond que te mata fodendo e que ademais morre fodendo. Nesta película prométenos un coche que fai moitas cousas, pero non o usan, por eso me enfada moito esta película, pero temos unha persecución en tanque onde encima do tanque queda unha estatua, creo que de Lenin, pero non sabría decírvolo, e a estatua ao entrar por unha especie de soportal cae para atrás e caelles encima aos persecutores de James Bond. Así que gústame moito esa escena de persecución. Outra escena que me encanta desta película e que se nos quedou a todos na retina é cando o informático colle o boli de James Bond que é explosivo e empeza a darlle así e tú estás contando o número de veces que lle dá así porque se era par estoupaba, se era impar non estoupaba ou ao revés, non me acordo, hasta que James Bond lle dá un manotazo e eso estoupa. Escenaza. E nada, que van a Cuba, onde hai unha antena xigante escondida dentro dun lago e entran dentro da antena para evitar que pase o que vai a pasar cando usen o GoldenEye e, bueno, a película acaba como todas as películas de James Bond, que xa o expliquei. E esta foi a gran película de Pierce Brosnan. A partir de agora vaiselles a pinza a nivel de guión, todos son megalómanos que parece que estás vendo os episodios do megalómano do día dunha serie e que, ademais, non teñen planes moi consistentes, son moi aburridos e, ademais, podes pasar de velas porque acabas a película e diste, bueno, estivo ben, entretúvome, pero non me aportou nada novo. Porque Pierce Brosnan é iso, un señor que fai películas de acción que non aportan nada novo. Un saludo, Brosnan. Podíaslle meter unha denuncia, sabías? No 1997 temos O Mañá nunca morre, onde o malo é o dueño do ABC. Sí, esa é a liña argumental. O plan do malo que ten un conglomerado de prensa é crear guerras e ter os titulares antes de que pasen as cousas para ser o medio que informe diso e facer cartos. Entón quere que Estados Unidos
e Inglaterra ou Estados Unidos solo, non me acordo, se enfrenten con China, creen unha guerra e vender moitos máis periódicos dos que está vendendo. Si, esa liña argumental. Como vedes, argumentalmente mal, así que vou ir alixeirando. A chica Bon e Lucy Liu. You're one sexy man. Fill up, J. Fry. Esta película ten a escena de coche tuneado por Q máis épica de todas as películas con coches tuneados por Q e que fai que lle perdones a película anterior na que non sale coche tuneado por Q, e neste caso é que vai a control remoto con un móvil dos da época. Tira pinchos. Pasa por encima desos pinchos e volvense a hinchar as rodas. Ten lanzamisiles e todas as movidas e a escena acaba cunha persecución como sempre e tal e espeta o coche contra unha tenda de alugueres de coche. Humor. Un feito curioso é que hai unha escena que me gusta bastante na que vai en moto con Lucy Liu, están esposados e, bueno, fan xogos con eso de que están esposados, pero, esa escena acaba sospeitosamente parecida a outra saga de espías nas que tamén ven un helicóptero e casi se espeta co protagonista. E esa saga de espías iniciouse o ano anterior, así que non sei. A min iso paréceme demasiada casualidade. E bueno, esta película non ten moito máis. Pasemos á seguinte. No 1999 temos O mundo nunca é suficiente, unha película de James Bond que empeza en Bilbao, onde ten que facer unha misión para recuperar uns cartos que ten un banqueiro suízo, recupéraos e o señor que quería recuperar os cartos, cando vai a collelos, estoupan os cartos porque leva un pin que reacciona cos cartos que tiña o banqueiro. Entón a súa herdeira queda con todo o imperio e resulta que o seu imperio era de petróleo, estaba creando un oleoducto que competía cos rusos, pero resulta que esa herdeira fora secuestrada por un señor moi malo que ten unha tolerancia extrema ao dolor porque unha bala lle deu na columna vertebral e agora non sinte nin padece nada, e resulta que son novios porque ela ten un síndrome de Estocolmo moi tocho e o plan dos malos é bombardear nuclearmente as outras bases que teñen petróleo para que a súa novia sea rica. Creo. Vaya, isto explica moito. James Bond mira para unha chica que está de bober e dille: "Sus cifras son redondas". Sí, esa frase está no guión. Total, que hai unha persecución na que James Bond colle unha barca que estaba preparando o Q e non estaba finalizada, que ten un botón para facer submarinismo, pero como non ten a cuberta, ten que aguantar a respiración, persigue a muller asesina que acaba collendo un globo, James Bond agárrase ao globo, a muller asesina non quere ceder ante James Bond porque é peor entregarse, porque a persona que o contratou é moi mala, estoupa o globo, James Bond cae sobre un monumento, aguanta a caída e só se fai daño nun brazo. Sí, esa escena está tal cual. Vaya, isto explica moito. Nesta película podan pinos dende helicópteros con radiales xigantes que van colgando dos helicópteros. Non lle vexo moita practicidade, pero bueno, é algo que está aí. A escena final é nun submarino e escapan disparados como se foran torpedos. E alguén lle pareceu lóxico? Vaya, isto explica moito. En 2002 chegounos a última película de Brosnan como James Bond e é o cúmulo da decadencia. Para empezar, como non sabían que malo poñer, dixeron Corea do Norte. Entón, o malo é un coreano do norte que ten un secuazo que James Bond lle estoupou unha pila de diamantes ao lado da cara e lle quedaron incrustados na cara. Si, eso parecelles moi épico. E que ademais ten un... Sí. E ademais ten un satélite malvado que reflexa a luz do sol como se fora un láser e que vai a vender como se fora a maneira de acabar con todas as minas que hai entre Corea do Norte e Corea do Sur, pero todos sabemos
que ese láser é para ser un megalómano malvado. Vaya, isto explica moito. E muere outro día James Bond entra en Corea do Norte surfeando. Sí, James Bond entra en Corea do Norte surfeando. Hai un enfrontamento aberto e escapa en Overcraft por encima das minas, disparando as minas para que saian como se foran misiles, pero os malos captúrano, bota unha tempada capturado hasta que fan un intercambio de presos co malo aquelo que lle estoupou os diamantes na cara. O MI6 non está moi contento con Bond, así que Bond párase a si mesmo o corazón para fingir que está morto, escapa, acaba nun hotel chino dicindo que lle den unha habitación, dalle unha habitación na que intentan espialo, el non quere ser espiado e dicir ao chino, bueno, temos un enemigo en común, quero investigar o tema, o chino chegalle cun un pasaporte e unhas entradas para ir a Cuba, onde están os malos malosos. Vaya, isto explica moito. Hai unha china que se chama Pacíficas Fuentes del Deseo. Sí. E a chica Bond é Halle Berry. O resto da película podedes vola saltar porque malo xenérico, cousas cutres polo medio, gadgets que podes prescindir deles. E hai un palacio de xeo que o tipo derrite porque ten o satélite que derrite movidas. Vamos, como GoldenEye, pero mal. Gracias a este filme, o personaxe volveu a nevera un tempo e, ademais, viuse que, bueno, no ano 2001 pasaron unhas cousiñas o 11 de setembro do ano 2001 que cambiaron a situación sociopolítica de Estados Unidos. Ese cambio sociopolítico fixo que o medo se apoderase outra vez da sociedade yanqui e iso fixo que os espías se adicasen a perseguir outra vez unha sombra de unha ameaza terrorista mundial e aí naceron as películas do caso Bourne, onde aparte de perseguir unha sombra moi chunga de algo moi chungo, temos escenas de acción trepidantes que usan obxectos cotidianos e do escenario para enfrentarse aos malos do momento. Así que James Bond regresaría en Casino Royale afectado porque houve uns atentados un 11 de setembro e porque ahora os espías dan de hostias dunha maneira brutal usando o escenario e sin ter ningún tipo de remordimientos. Ven a saga de Daniel Craig con moitas subidas e baixadas e momentos nos que recupera a idea de Spectra. Así que dadelle like, suscribídevos e mirade o último vídeo se chego a facelo, porque non prometo nada. Vaya, isto explica moito.